Moi boa tarde a todas e a todos. Queremos darvos a benvida a estas xornadas de acceso á cultura en Galicia 2025, nesta edición Acceso á Cultura e a Comunicación. E vendo o Goberno de Soutomaior, pois, basicamente, trasladar o agradecemento a todas as persoas que fixeron posible pois que hoxe nos xuntemos aquí, a todas as persoas que traballaron, a técnica temos que mencionar a Sonia Pintos porque nos consta, e estamos a recoñecer que fixo unha vez máis un traballo inxente xunto co resto de funcionarios. Nos de alguma maneira simplemente pois agradecer que unha xornada deste tipo se celebre aquí en Soutomaior pois por moitísimos motivos, moitos deles evidentes e outros pois se cadra non tanto, pero creo que o fundamental é que sempre debe haber pois un motivo que nos chegue dende dentro para reflexionar, para falar e para toparnos ao redor do que é a cultura. É sempre necesario, pero creo que moitos máis en tempos como este, en que temos que estar mirando nas noticias as barbaries que temos que ver, e creemos que o principal antídoto para que seamos sociedades xustas, igualitarias, libres, reflexivas e críticas, pois é precisamente isto que hoxe nos une aquí, a cultura. E, dende logo, dende o Goberno de Soutomaior, pois vimos aquí, basicamente, coa expectativa de aprender, de reflexionar conxuntamente e, pois, con toda a humildade do mundo, pois, partillar pois, un anaquiño tan só pois, do que aquí nos facemos. E nos, basicamente, temos tres piares fundamentais no que entendemos que é o que nos une, o tema que nos une hoxe, como é o acceso á comunicación, a respecto da cultura. E, basicamente, entendo que serán aquí moita xente moito mellor que a min e que a nós van a falar sobre isto, pero vemos que hai tres puntos que son centrais e que nós así os consideramos. O primeiro destes puntos é a estrutura e a planificación, é dicir, termos un sistema cultural planificado que fuxa da improvisación. O segundo punto, que creemos que ademais é central, é o financiamento. Para que exista accesibilidade debe haber un financiamento na cultura. O terceiro punto, pois para nós central, pois é o idioma, porque é imposible acceder a sistemas culturais de calquera lugar do mundo se non temos, digamos, unha pertenza e unha fonda regame no noso. Disto, pois, estou seguro que moito máis e mellor falarán as persoas que me seguen, pero na parte que nos toca novamente agradecer esta oportunidade, desexosos de aprender e reflexionar con todas e todos vos, e, pues permitir pois, de dar paso pois, as persoas e institución, neste caso Jorge Cubela, deputado de Cultura da Deputación de Pontevedra, que pues, fai posible tamén pues, que esta xornada nos podamos xuntar todas e todos aquí. Moitísimas grazas, disfrutemos e aprendamos moito. Equivo que primeiro protocolo toque a Paula Caballera. Non pasa nada, que nos avisaron que se vamos a hackear o protocolo. Boa tarde a todas e a todos. Eu falo en representación da Comisión de Xestión e Políticas Culturais que promove esta xornada, unha comisión do Consello de Cultura Galega que leva a nos traballando en dúas liñas estratégicas, unha en torno ás políticas culturais, sempre de análise das políticas culturais das últimas décadas e como as políticas culturais teñen que ir respondendo tamén aos retos de futuro, e unha segunda de dereitos culturais que é na que se engloba este proxecto. Este proxecto é un proxecto de análise, de recollida, de compartir experiencias e opinións sobre cal é a situación real a día de hoxe na nosa comunidade sobre o acceso á cultura. Con 4 eixos fundamentais, tivemos un primeiro encontro en Boiro que falaba especialmente do ámbito participativo, un segundo encontro en Allariz que falaba do territorio, ese terceiro que fala da comunicación, e un cuarto que terá lugar, que este segundo folletiño que podes atopar ali, que vai a ser en xuño, aproveitamos para anuncialos, vai a ser o 18 de xuño en Monforte de Lemos, no Pazo de Tor, falando da interseccionalidade das desigualdades, tan importante tamén cando falamos de acceso á cultura. Quero dar as grazas á presidenta do Consello, a Rosario Álvarez, que ademais hoxe nos acompaña, por todo o pulo, o apoio que fai a todas as actividades e propostas desta comisión,
a todo o grupo, estou super orgullosa da comisión que teño, de grandes profesionais de xestión e das políticas culturais de toda Galicia, especialmente as 4 persoas que traballan neste proxecto como corpus fundamental, a Alberto García, Roberto Pascual, María Fernández, que hoxe ademais coordina a xornada de Arcade e encarna a Lago. Sei que ademais Marian sempre reconhecemos, tanto Marian como Encarna fan un traballo sempre con moitísima generosidade, detrás de todo isto hai moito traballo previo, eu quero recoñecerles a súa labor. Por suposto, agradecer ao Concello de Soutomaior que nos abrís as portas, porque estes proxectos tamén tratan de tomar o pulso do territorio a través destes encontros espallados por toda a nosa xeografía. E, por suposto, tamén a Diputación de Pontevedra por sumarse, porque, como falábamos con Jorge Cubera, deputado de Cultura, é importante que todas as institucións, tanto públicas como privadas, estemos analizando a situación da cultura, porque todas e todos construímos políticas culturais. Pola miña banda, darvos as grazas por estar aquí e convidarvos a que participedes o máis activamente posible, porque esta xornada ten sentido se a construímos entre todas e todos, e haberá ademais unha última xornada no outono onde se van a arrosar as conclusións de todos estes encontros con todos estes proxectos convidados que son referentes no ámbito de acceso á cultura, que nos van a axudar a tomar este pulso de primeira man, e, por suposto, tamén grazas ás persoas mediadoras. Cada un destes encontros ten 3 persoas mediadoras que van a traballar dun xeito moi dinámico, moi activo con nós, que, ademais, son as encargadas de extraer despois esas conclusións. Así que agradecer a todo este corpus, esta gran familia que conforma este proxecto, e dou paso ao deputado de Cultura. Moitas gracias por estar aquí. Grazas, permitideme que saúde primeiramente ao noso alcalde de Soutomaior, Manu Lorenzo, a presidenta do Consello da Cultura, que neste ano, no que celebramos o ano Castelao, vimos de celebrar as letras. Charo, que está facendo unha labor inxente e, por lo tanto, é moi merecido que todos e todas o recoñezamos. E a Paula, porque a verdade é a súa presencia, a súa capacidade de organización e, sobre todo, a súa capacidade de xestión, pois, no eido cultural en Galicia está máis que demostrado, na provincia soubémolo ben e, por tanto, gracias por unha vez máis, pois, coordinar parte das sesións que ao longo deste ano imos a poder disfrutar. E ao público, non? A todas as que estades aquí, xestoras de industria, do tecido asociativo, técnicas de concellos, concelleiros, que aquí alguén tamén representado, é un orgullo para nós ser invitados a estas xornadas. E, polo tanto, é ademais neste edificio, non? Que xa reconvertido como un templo de celebración de actos culturais, de actividades, como representou este edificio do patrimonio industrial galego, como foi a fábrica de Carburos Laforet. Que mellor lugar e espacio alcalde para facelo. Non vou a facer aquí unha OPA amistosa, que tamén son alcalde do meu concello, e plantexar outra ubicación. Creo que acertamos e, polo tanto, noraboa. E, bueno, como reflexións, eu creo que é importante que as institucións teñamos presencia, que sexamos e que esteamos. Creo que é importante que as administracións públicas tomemos medidas de carácter pioneiro, sobre todo en apoio ao sector. E se falamos de dereitos de acceso á cultura, é moi importante que teñamos claro e que teñamos sensibilidade, porque non é o mesmo que os nosos gobernantes tomen directrices políticas tendo sensibilidade cultural, tendo sensibilidade política, que non tendo. Podemos ocupar un espazo, podemos cumprir, pero creo que temos que ter unha concienciación dende a defensa da nosa identidade, dende a defensa dos nosos sinais de identidade, para poder ir cada vez a unha concienciación colectiva maior. E eu creo que a Diputación estamos tomando decisións en materia de políticas públicas, que é importante este concepto en materia de xestión cultural, para que esas 3 patas prioritarias e importantes que nos dan cobertura, pois faciliten ese acceso á cultura, que é principalmente o apoio ao tecido asociativo da provincia, o apoio económico e con medidas, con decisións aos municipios e concellos da provincia, e tamén á industria, ás distintas industrias culturais que teñen presencia, que están asentadas na nosa provincia. Vimos dende fai poucos días de tomar varias decisións, por exemplo, en apoio
á industria audiovisual, e eu creo que todo isto, con todas as medidas que vayamos exercendo, é a maneira tamén de que non só facilitemos o acceso á cultura, unha cultura democrática por parte dos cidadáns, por parte das vilas, por parte das aldeas, dos povos, indistintamente da poboación de cada territorio, senón tamén a propia profesionalización do sector, dos distintos sectores, que é un mundo moi transversal, e, por lo tanto, creo que estas jornadas son moi importantes. Non deixedes de plantear un proxecto da Diputación fora das líneas de concorrencia competitiva, porque se é de interese para o sector, se é de interese para o territorio, se é de interese para a nosa veciñanza, temos a obrigación de estudiarlo e de apoiarlo. E, por lo tanto, non me vou estender moito máis, felicitar ao Consello, a todos os axentes que estades aquí representados, porque fai moita falta estas jornadas. E, por lo tanto, contade coa Diputación para un aliado leal e fiel de cara á cultura e a todos os colectivos, empresas e organizacións e entidades públicas coas que podamos colaborar. Vale, así que se sean unhas jornadas moi proveitosas para todas e para todos. Moi boas tardes. Gracias. E comezo polo saúdo e polo agradecemento pola vosa presenza de todos aquí, pero xa adianto que nós concebimos esta xornada non solamente como unha xornada formativa e informativa, sino tamén deliberativa e, por tanto, tamén con capacidade para establecer conclusións e engadir tamén da vosa experteza, porque todos atendes de unha maneira ou outra e solamente expertezas complementarias para ese capítulo de conclusións que avanzaba antes Paula, que será realmente o remo que se lle poña a todo este ciclo que celebramos ao longo do ano. Saúdo e agradezo, xa digo, non somente a vosa presenza e a vosa participación de agora en diante tamén, senón tamén a presenza de Jorge Cubela como deputado de Cultura da Deputación, de Paula Cabaleiro, que coordina a comisión que leva adiante este proxecto, e naturalmente do alcalde, que é o noso anfitrión e que nos acolle tan esplendidamente. E con eles tamén a todas as persoas que están detrás de toda a organización, que nas institucións se implica, que fai que todo sexa posible, que todo sexa un traballo agradable e, polo tanto, que se sume aínda máis satisfacción a ese ambiente de colaboración institucional o que xa é propio de cada xornada en particular. O Consello da Cultura Galega ten, naturalmente, varias vías de traballo que lle veñen marcadas desde a súa propia creación. Unha delas, naturalmente, é a difusión, o fomento e difusión dos valores culturais do pobo galego, que é así como se di. Naturalmente, tamén temos un traballo de asesores para poder facer estudos da situación e estar atentos a cal é a situación da cultura galega, cales son os retos que ten por diante, cales son os logros conseguidos, cales son as eivas que está sufrindo, incluso prever as que poida sufrir. E, naturalmente, facer propostas. Entón, estas xornadas, este ciclo englóbase dentro de todo iso, pero englóbase fundamentalmente nesa capacidade de xuntar persoas que teñen un criterio especializado para que sumen a súa visión, a súa experiencia, as súas propostas, para entre todos, colaborativamente, poder ter unha análise da situación collida case de primeira man das persoas que están máis directamente implicadas en relación cos problemas que poden xurdir, pero tamén que teñen reflexionado ou que reflexionan estes días a proposta de outras persoas para poder ofrecer propostas e vías de solución, vías de millora. Entón, nese sentido, programamos este ciclo e nese sentido temos tamén desde hai xa 6 anos, 5 anos, non sei sumalos moi ben, desde o ano 19, máis ou menos, que creamos esta comisión que se chama de Xestión e Políticas Culturais. O Consello funciona por seccións, que son seccións basicamente temáticas, non? Digamos, lingua, literatura e comunicación. Desa sección de lingua, literatura e comunicación xuriu nun determinado momento a
a suxestión de que había que ter unha ollada transversal non só das temáticas desa sección, sino de toda a temática da cultura galega para dar canle, para facer unha canle pola que non solamente un novo sector laboral, digamos, que estaba xurdindo, que eran os técnicos de xestión en cultura e a xente tamén experta en políticas culturais, que poderan ter non solamente unha canle para expresarse, para poder promover desde a súa especialización novas olladas e novas políticas culturais, sino ademais que poderán recoller desde os seus distintos observatorios cal era o sentir tanto dos públicos como dos xestores que se teñen que ocupar das políticas culturais. Así xurdiron as primeiras xornadas que chamamos de mediación cultural. Empezamos xa no ano 19, cando aínda non existía propiamente como comisión técnica. Continuamos, foi providencial facer aquilo no ano 19, porque cando veu a desgracia da pandemia, nós xa tiñamos constituída esta comisión que se encargou durante nun ciclo consecutivo de varios meses, empezando en pleno confinamento, de facer online xornadas que tiña que ver co papel dos concellos e dos técnicos dos concellos como factores de dinamización cultural e de manter, de alguna maneira, a canle cultural aberta. Foron realmente xornadas que foron todas, hasta a última, creo, foron online, porque acabaron a finais de maio, cando xa había xa unha apertura, non? Pero foron providenciais e nós aínda hoxe seguimos recordando con moita emoción aquelas sesións online con todos conectados de distintos lugares de Galicia. Logo viñeron máis, porque claro, todo o que ten que ver con dereitos culturais, hai un novo paradigma en relación cos dereitos culturais que ten que ver non solamente con o noso traballo, senón tamén cun cambio de paradigma no conxunto. O propio Ministerio está traballando polos dereitos culturais, houbo tamén autonomías que se puxeron, a propia autonomía galega sacou tamén xa a súa lei de inclusión e de accesibilidade, pero tamén agora está co observatorio que se está desenvolvendo en Galicia, non? E é ben que nestes desenvolvementos se teña en conta o sector. Entón, nós o que queremos é que o sector cultural fale a través dos seus xestores, a través dos seus técnicos de cultura, a través de toda a xente que con formación de vida e con traballo de todos os días e estando apegados ao terreo lidan coas políticas culturais e, por tanto, que os que teñen actividade relacionada xa coa gobernanza de maneira máis directa teñan tamén unha, digamos, unha base de pensamento, de reflexión e de propostas que nacen do sector. Por iso organizamos isto desta maneira, escoitando-vos a vos, pedimos-vos que participedes. A canle vai estar sempre aberta, non ten porque ten que ser hoxe aquí, pero non só ten que ser hoxe aquí, igual que tiña que ser en Boiro, igual que tiña que ser en Amiadoso, e como será en todo para o mes que ven. Pero sempre a canle está aberta para que chegue desa comisión as vosas propostas e que se poden recoller no documento que esperamos presentar xa no inicio do outono. Por tanto, por favor, decídenos o que pensades, o que sabedes, compartid as vosas experiencias e facede que realmente o documento sexa rico desde o primeiro momento. Moitas grazas a todos, esperemos que todo vaya ben.